As persoas que me coñecen saben que son un home de paseos exteriores polas cidades, pero tamén de paseos interiores polos edificios que forman parte desas cidades. E entre eles está a nosa cidade na Coruña, o seu Museo de Belas Artes. Un lugar maravilloso, un contedor maravilloso, deseñado por arquitecto Manolo Gallego, que está invadido pola luz. É un gusto deleitar os ollos nun espazo tan bo, cun contido que está á altura. As miñas salas favoritas son as salas que están na terceira planta, onde está a pintura galega dos séculos XIX e XX, e podría falar de Luis Seoane, que é un dos meus autores favoritos, pero vou escoller a outro non tan coñecido, Germán Taibo, cunha morte prematura, un autor de estilo moi afrancesado, que viviu moito tempo en Francia, cun cuidado excelente pola paisaxe, pola luz, pola sensualidade feminina, o retrato dos corpos, unha ortodoxia moi ben levada, do cal temos varias obras na terceira planta, varios retratos femininos espectaculares, e de feito, hai un retrato del que está conservado no concello, no Pazo de María Pita, que é o retrato da súa amante, compañeira de vida, Simón Nafló, que está nunha das salas do concello, e de feito, foi con Simón Nafló, coa cal veu de París ata a Coruña, escapando dunha pandemia terrible que azoutou Europa a comezos do século XX, igual que agora estamos tendo unha a comezos do XXI. No século XX tiveron unha moitísimo peor, que foi a gripe española, a gripe do 14. Germán Taibo escapou de París, desa gripe, pero colleuno finalmente, morreu moi xoven na Coruña en 1919. Un autor non o suficientemente ben recoñecido, cunha obra maravillosa, na cal podemos deleitar os ollos no Museo de Belas Artes.